Eu flipo. Ben, hoxe imos flipar con protestas orixinais. A ver, a prol de que? A ver. A prol de nada, aproveitando que mañán temos folga xeral. Ben, veremos maneiras e xeitos orixinais de protestar contra o establecido. Ilusionistas financeiros, magos do capital, tomadores de... Efectivamente, contra esta xente protestaremos mañán, pero de momento imos ver o que protesta a xente polo mundo adiante. A primeira protesta que temos ocorreu na localidade de Udupi, no sudeste da India. Neste caso, o problema era que unha estrada presentaba unhas fochancas considerables, con bastantes deficiencias, cousa que non nos é allea na Galiza tampouco, vamos. Vamos, como en calquera sitio, vamos. Sí, como en calquera aldea. Ben, incluso algunhas destas chegaban ata un xeonllo de profundidade, iso cando chove pois é intransitable, como ben sabemos na Galiza tamén. É unha planta de gas a 100 metros da porta preparada para... Ben, pois neste caso a protesta dunha persoa anónima foi nin máis nin menos que colocar uns simpáticos espantallos dentro das propias fochancas. Dicir que eu vin as fotos home, os espantallos non molestaban, quedaban simpáticos, pero non había maneira de pasar polo anaco de estrada no que estaban colocados os espantallos, así que tampouco molestaban moito. Tampouco arranxaron moito, entón. Non arranxaron nada. De feito, diante de cada espantallo había un cartaz no que se podía ler o teléfono e, bueno, a onde tiñan que chamar os condutores para protestar. Gracias gobernos estados, obrigadas Banco Mundial, por ser tan bons xestores do medio ambiente fecal, pero non vos confiedes, o noso día chegará. Ben, seguimos no mesmo continente. Ahora movémonos un poquinho máis e imos ata Tailandia. Quere afogar, barreito por dereito, non nos van a calar. Aquí a oposición ao goberno estivo protestando contra o goberno militar de diversos xeitos. Digamos que ante a desesperación por chamar a atención a nivel internacional, pois intentaron buscar novas maneiras de protestar, novos xeitos. Neste caso, os opositores formaron longas colas para extraer sangue e despois verquela contra a casa do primeiro ministro. Os líderes da revolta da oposición afirmaron ter recollidos 300.000 centímetros cúbicos, o que é alrededor de 80 litros. Isto xa dá para facer unhas, digamos, unha boa... non iba a dicir unhas boas morcillas. Quero dicir, para pintar ben por diante a casa do primeiro ministro. Xa estamos fartas de aturar esta merda de circo mediático. Ben, seguimos no sudeste asiático, xa non nos imos mover dali, non sei que me deu, pero bueno. Neste caso falamos de Birmania. Neste caso tamén o goberno militar de Birmania. Temos que... Outras belísimas persoas da mesma calaña que unha persona digna da mira. Aí está. Ben, pois neste caso unha asociación de mulleres canadencas que estaban un pouco, digamos, tiñan... non lle gustaba este goberno birmano, pois enviaron bragas a Birmania. Bragas pola paz. Queremos ver bragas. Non é ningún acrónimo nin nada. No, as súas propias. En Birmania, as mulleres son consideradas inferiores polos homes poderosos e os militares teñen unha creencia supersticiosa de que o contacto cas femias, incluso ca súa roupa, pois volve os débiles, afeminados, digamos, por dicilo de alguma maneira. Así que en protesta contra este réxime represivo, as activistas de todo o mundo pois participaron nesta peculiar campaña de Bragas pola Paz, enviando bragas ás embaixadas birmanas de todo o mundo. Isto recórdame o Día da Paz que se celebra nas escolas. Imagínate o mesmo, non? A pomba tal e agora unhas bragas, non? Que curioso, que curioso. E noutra punta do mundo, Hai que ir sempre buscando impacto mediático. Totalmente. Quere afogar, barreito por dereito, non nos van a calar. Ben, e despois de ir cas protestas orixinais, imos ir ás novas peculiares, diría eu, por non decir parvas, porque eso xa ten copyright saica. Pois logo as novas peculiares da semana. As novas peculiares. Ben, novamente estou
moi mediático e esta noticia nova seguro que a escoitachedes en moitos sitios. Neste caso trátase do famoso Segway. Non sei se coñecedes esa especie de trebello que é como un patinete que ten dúas rodas e que ten un guiador onde a persoa vai de pé e vai movendo para diante ou para atrás según queira ir máis deprisa ou máis lento. Que grande, non? Que gran estupidez. Ben, pois morre o inventor do Segway probando o seu trebello. Ben, para min isto trátase dun acto de xustiza poética. É dicir, o inventor de semellante trapallado non podía morrer de outro xeito. Ai, animalciño, como puido morrer, Sentímolo por el, pero eso, relátovos o accidente. O accidente produciuse cando este señor Jimmy Heselden, o dono desta empresa, caeu ao chan cando probaba o seu novo modelo todoterreno. Polo visto terálle que dar un par máis de voltas, il non, pero alguén sí, non? Efectivamente. E agora pasamos co antigalego da semana. Ben, o antigalego desta semana non é ninguén que estea morto nin nada polo estilo, como falábamos na noticia anterior, senón que é alguén que está moi vivo, pero que vai facer morrer non a outros, senón a unha entidade, neste caso deportiva. A ver, entidade deportiva que vai a morrer. Penso que os ouvintes deben estar bastante informados, non? Falamos aquí Sí, falamos a esgalla, vamos, nas semanas anteriores non fixemos outra cousa e a resolución definitiva será esta semana. Pois queremos nomear antigalego desta semana o director xeral de Deporte da Xunta, José Ramón Lete Lasa. A ver, imoslle dar un aplauso aquí, Pablo, os dous. Aquí un aplauso multitudinario, E por que o queremos nomear antigalego da semana? Pois por cutre, porque por un mísero millón de euros que gastan en paparotas ou en asesores ou no que sexa, quedaremos en equipo ciclista e teremos 10 ciclistas galegos que quedarán sen equipo e terán que buscarse a vida. Ben, e agora dentro do Flipo pasamos á sección de dobraxes galegos. Pois sí, esa sección que traio eu aquí fago de todo, de técnico, collo o teléfono, atendo Facebook. É o noso peculiar home orquestra. Sí, totalmente. Ben, hoxe non trouxen dúas propostas, trouxen tan só unha, tampouco é tan pouco, pero neste caso é bastante graciosa, bastante peculiar, unha peli, como lle podemos chamar a esa película? Peculiar, friki, totalmente, que, quería vostede ver hoxe aquí, a ver se alguén adivina, escoitamos tamén porque é digno de escoitar, de ver incluso no YouTube, así que quedamos con esa dobraxe galega da semana. Temos un problema, Austin Powers está na illa. Traédemo aquí. Vivo. Ti. Dádelle. Isto é algo que me afecta moito. Cando souben pola frau que agora tiña un clon, do contento que me puxen amarrei un cagallón. Un maligno como a min debeu ter todo previsto. Un herdeiro con cabeza e que sexa algo máis listo. De vello Scott non me ha a coidar, e dubido que siga con negocio familiar. Creei un grande imperio que non sabe apreciar, nin eu lle vexo traza de que o vai a continuar. El non ve que son un tío guai, o único que quero é que siga o meu consello, ser maligno. Non sei como aturo, estou de lata calva e faíseme moi duro. Scott, rexeítame, se la vi, tanto ten, non lle hai que facer. Agora sí,
Postos a elixir, Mini eu e o meu Supermin. Ajá. Sí, Pois ben, esta dobraxe galega ben curiosa, decía ben ao principio o seu protagonista, sí, era Austin Powers, pero eu persoalmente quería facer mención a concretamente a esta película de Austin Powers, que é Austin Powers 2, que en versión galega chamase A espía que me achouchou. Sí, estamos de coña, é verdad. Pero é así, este é o título da película, Austin Powers 2, A espía que me achouchou, e que, pois, atopamos esa dobraxe galega curiosa. Semana pasada comezáramos co Xarxento de Ferro, e cal era outra? Cela 211. Cela 211, efectivamente. E agora continuamos esa pequena andaina nas dobraxes en galego, concretamente con Austin Powers 2, ese título curioso, A espía que me achouchou. Velocidade, políticas centradas en matar a diversidade. Apeito por dereito, queremos descansar. Es decir, con injustiza que nos queda.